O que temos aquí é un circuito sinxelo. Temos unha lámpada co seu portalámpadas, un cable que vai dende un dos tornillos do portalámpadas á pila, a un dos polos da pila, e outro cable que vai dende outro parafuso do portalámpadas á pila. Todavía non está conectado, está aquí. Entón, imos conectalo. Observamos como a lámpada acéndese se está tocando a pila ou apágase se non está tocando a pila. Isto por qué? Porque os electróns van, como vos dixen no anterior experimento, dende o polo positivo ao negativo. Entón, polo cable van normal e aquí se encontran cunha peza que non se ve moi ben, pero é como un cable moi fino. Entón, os electróns ao pasar por ese cable tan fino, se quente moito ese filamento, se chama así porque ten forma de fío, se quente tanto que produza unha luz tan potente como a que vimos. A cúpula de cristal que ten a lámpada por riba é para que non haxa oxígeno e non se corte, non se combustione de todo o filamento.